people only game, but time can prove you wrong. The hombre que se llame Por lo que empezou toda esta protesta foi que nós chegamos, un grupo de estudo, chegamos á biblioteca e queríamos coller unha silla do primeiro piso. Estaba vacío, non había ninguén, co cal todas esas mesas e todas esas sillas estaban baleiras e, sen embargo, a segunda planta estaba chea. Eu fui a pedir unha cadeira á bibliotecaria e díxome que non, que os sitios eran os que eran, estaban como estaban e que non se podía facer nada, o cal obrigounos a sair da biblioteca e ir a estudar fora. We just need to find hide and run miles away, away. Empezamos recollendo firmas a man na biblioteca o primeiro día que xurdiu a protesta, pero como vimos que tiñamos bastante xente firmando e que nós tamén tiñamos os nosos tempos, os nosos formas de estudo, tiñamos que estudar para os exames, decidimos facer un change.org para que a xente firmase dunha forma máis fácil, non? E bueno, fixemos a páxina e agora estáse difundindo polas redes, tamén nos periódicos, e o que fixen foi un código QR que agora está por aí pegado na vila e que a xente pode acceder e simplemente coa cámara do móvil ou cunha aplicación que lea os códigos QR ou os códigos BIDI, un pantallazo rápido e xa te leva a páxina e firmas e sumanse as firmas. Un dos maiores problemas que destacamos é que a biblioteca ten unha conexión a redes en fíos pésima. Quero dicir, ti entras e cando queres conectarte a wifi, pois non podes, ou conectaste vaite super mal, o internet vaite super lento, perdes un montón de tempo para conectarte e, ao fin e ao cabo, pois acabate atrasando, non? Para os teus tempos de estudo, o teu planning ou o que sexa, porque estamos nun tempo no que unha conexión a internet rápida é fundamental. Que ben é certo que a biblioteca de luns a venres ofrece un horario de 12 horas, pois de que vale se teño que perder un montón de tempo intentando atopar sitio ou conectarme a redes en fíos. O que plantexamos, por exemplo, para resolver estes dos problemas fundamentais, pois era que rapidamente se poden mellorar a banda de ancha da rede ou cambiar os sitios, cambiar os asentos para que haxa moito máis disponibilidade, ou por exemplo en épocas centrais para os estudantes, non? Como os exámenes universitarios ou os exames de setembro dos estudantes de bacharelato ou do instituto, que haxa máis disponibilidade ou que movan os sitios para ir a estudar nas épocas centrais, non? Das universitarias ou das estudantes do instituto. En épocas centrais non hai sitio suficiente, co cal é necesario habilitar outros sitios. E unha das queixas que se nos presentou é que habilitábanse outros sitios, por exemplo, no auditorio ou seminarios ou nos institutos, que son sitios que igualmente non son nada ergonómicos, non hai wifi suficiente e, bueno, non se solventa o problema. We just need to find hide and run miles. Todas as influencias, todas as correntes que fomos desenrolando dende mediados de decembro, acabaron en mediados de xaneiro ou finais de xaneiro, máis ben, nunha performance que consistiu en poñer unhas mesas e unhas cadeiras e uns folios para que se pregase silencio e que se vese que era unha zona itinerante de estudo na rúa, que toda a xente, que todo o pobo puidese ver que non íamos a deternos nesta protesta e que íamos a continuar. Esta zona itinerante de estudo e lectura, corrixan, pois consistiu en poñernos ali a estudar durante unha hora, a estudar, a ler ou a facer o que cada que necesitase, non? Debaixo da biblioteca, levando afora todos eses problemas internos e públicos que hai, non? Como que non hai sitio, non hai conexión, etcétera, etcétera, etcétera. E a verdade é que saiu bastante ben.
respondernos que sí, que en xaneiro ían a levar a cabo un programa piloto de internet para mellorar as condicións de conexión da biblioteca, e non foi así. Na biblioteca de Vilagarcía pois participa xente dunha ampla franxa de idade, non? Xoves, xente maior, xente nenos, non? É importante tamén ter unha boa separación disto. A protesta da biblioteca leva moitísimos anos, moitísima xente implicouse para mellorar a calidade e a ergonomía da Biblioteca Municipal de Vilagarcía, e non se levaron a cabo ningún tipo de movilizacións grandes, compactas, que poidan melloralo dende raíz, senón que simplemente foronse facendo pequenas melloras a contagotas, pouquiño a pouquiño, e ao fin e ao cabo o problema de raíz persiste.